Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantar. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantar. Un meniño reboldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexedeiros a froita verde roubou. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantar. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantar. Un vello que dé consellos, un rostro de fume pan, que conte con todos os nenos do coco e do paspallán. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantar. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño. Unha vez, un home deume un colar de sementes e díxome: deste colar nacerán fermosas árbores, auténticas árbores dos contos. A única condición é que había que botarlle un conto todos os días. Aquel home chamábase Manuel Otero. Que sabio, Con todas vostedes, a vendedora de fume. Loco deixaime morrer entre dous regos queimado, cando veñan os solpores dos homes esfamiados. Sementar, sementarei. ¡Oh, vendedora de fume! ¡Oh, vendedora de fume! Xa está aquí, xa chegou. Traio fumes de todos os tipos, fumes de todas as cores, amarelos, violetas, verdes, azuis, fumes de arcos da vella, fumes de churrasco, de tabasco, de fabas. A vendedora de fume. Damas e cabaleiros, con todas vostedes. Os fumes nunca vistos. Fumes aromáticos, curativos. Agora tedes que facer auténticos fumes que ides alucinar. Vel, aquí están os fumes para toda a vida. Cabaleiro, vostede quere un pouquiño de fume de arco da vella que lle abrirá a mente, deixaralle ver a vida dende outro punto de vista? Quere experimentar? Claro que sí, esa é a actitude. Aí vai. Vostede, o do bañador rosa ou un pantalón. Bueno, non se preocupe, sí, aquel que está mirando para lá como dicindo, comigo. Sí, vostede seguro quere que probar este fume vermello da paixón, que lle dá unha quentura. Quere vostede probar? Moi ben, esa é a actitude. Abra a boca. Chegou. Pero se non queredes mercar ningún tipo de fume, non vos preocupedes. Tamén ofrecemos outro tipo de servizos, como por exemplo, baixar os fumes. Sí. Miras mal a outras persoas. Míralas por enriba do ombro con altivez e desprezo. Pensas que a súa opinión é ridícula? Ou que é peor, creste superior aos simples mortais? Pois tes coñecido o mal dos moitos fumes. Vostede como se chama? A de gafas, a que ten a mochila pendurada. Rebeca, por favor, vostede ten cara de ter moitos fumes. Un aplauso para Rebeca. Rebeca, pode vir aquí. Veña, Rebeca, Rebeca. Xa non era pouca vergoña, Rebeca, Rebeca. Que maravilla, Rebeca. Vostede vai sair hoxe curada aquí no medio, xa verá. Rebeca, non se preocupe, será un momentiño. Indoloro, incoloro, insaboro. 10 euriños. Non ten? Bueno, Rebeca, tranquila. Isto non durará nada. A verdade é que hai moitísimo tempo que non o fago, pero seguro que todo vai ben, Rebeca? Esperade a ver como era. Sí, xa sei. Repetide comigo, vale? Por de diante, por detrás.
un rabo a che medrar, por arriba e por abaixo, 7 pitos. Ah, merda, isto non era. Ai, perdón. Ai, Rebeca, Dios mío. Ai, Rebequiña. Rebequi. Vale, xa sei. Facede isto así. Vale. Fumes arriba, fumes abaixo, dime quen che canto refaixo. Fumes arriba, fumes abaixo, dime quen che canto refaixo. Fumes arriba, fumes abaixo, dime quen che canto refaixo. Por favor, mirade para aí que cara. Cambiou a cara, Xa nunca máis mirarás a ninguén por riba do ombreiro, Rebequiña, hoxe é o teu día. Un aplauso! Esa Rebeca mola que merece unha onda! Grazas, Rebeca. Depois falamos dos 10 euriños, sí. Pois así, amigas. Así me gaño a vida. Vou de vila en vila vendendo fume. Vivo do conto. Sí? Que moi a dicir? Vou mostrando enxeños nunca vistos, obxetos incribles. Agora é cando facedes outra vez. Obxetos maravillosos que nunca ninguén puido ver xamais. Hoxe son de aquí, mañá son de acolá. Hoxe son rica, mañá son pobre. Hoxe menciñeira, mañá barbeira. Pero nunca teño nada na neveira, iso seguro. Con todas vostedes, a incrible, a maravillosa, a bondadosa, intelixentosa, vendedora de fume. Música, maestro. Moi ben, apertitas un instrumento, todo. Iso é. Moitas cousas quero ser, todo quero ser. E logo que quero ser, e ti que queres ser? Unha barbeira, estaría ben. Séntese cabaleiro, precisa unha boa afeitada. Esas canas, señora, debería iluminalas. Un pouco de pós para alegrar esa cara. E logo que quero ser, e ti que queres ser? Unha bombeira, estaría ben. Ser mestra, enfermeira, vendedora de saias. Limpo, recollo e rego as plantas. Fago un armario, navego un barco. Vou da cabalo e torno ando. Quero ser, moitas cousas quero ser. Son todo e non son nada. Obrigada. A casa onde nacín é pequena, pero nela habitan milleiros de personaxes, de historias, de obxetos. Uau! Así, a casa onde nacín semella moito máis grande. A casa onde nacín está no medio dos Ancares, entre dúas montañas enormes que albergan as lendas que xamais puidestedes escoitar. A casa onde nacín está chea de chemineas. Fixádevos, cantas chemineas ten a miña casa? 1, 2 e 3. E todas elas botan fume de carozo para quentarse no inverno, cando a avoa facía auténticas rosquillas de neve. Esta é a casa onde nacín. E veredes, todos os días abría a xanela para respirar aquel aire puro. Parece que hoxe botaron purín. Sí, merda pura. Pois veredes, amigas, todos os días facía o mesmo. Sobre todo, encantábame escoitar un ferreiriño capuchino que se viña pousar sempre a nosa xanela. Abride os ouvidos,
que aquí ven. E mirade o fallado. Aquí sai. Ferreiriño Capuchino. Tamén saudaba a todas as veciñas do lugar. Bo día, Hortensia! Que tal? Como vai hoxe? Pero xa se sabe, muller, que entre xaneiro e febreiro, inverno verdadeiro. Entre xaneiro e febreiro. Moi ben. E despois ia saudar a Benito. Benito era o noso cocho. Benitiño, como estás hoxe? Vale? Benitiño, como estás hoxe? Benitiño, que tal pasache la noite? E así todos os días. E despois do inverno viña a prima. A primavera. Ai, coas súas rosas, coas súas flores, coas súas gramíneas. Ui, coas súas polen. E polen, e máis polen. Encantábame esa época, sí, a verdade é que sí. Realmente o que máis me encantaba era ver o compañeiro do Capuchino. Un papo rubio. Bo día, Hortensia! Pero que che pasou no pelo, muller? Parece que te trasquilou unha ovella. Que non, que era broma. Ai, que xa se sabe que en maio o pelo medra un palmo. Moi ben. Pero quen estaba sempre bonito e Benito era Benito, Hola, Benito! Ah, que ben falades en porcino. E despois da primavera, que viña, amigas? O ve? Ai, o verán era unha das miñas épocas favoritas. A boa enchía a casa de luces, de cores e de cheiros. Sempre facía carne asada, que a min gustábame moitísimo, e ensaladilla, que me gustaba aínda máis. Pero que máis nos gustaba era ver a banda pasar. Aí ven a banda! Vamos, aplaudide! A banda. Veña esa banda bonita, coas súas trompas, cos seus trombóns, cos seus clarinetes. Viva a banda! Coas súas tubas. Ai, e sempre lle dábamos de beber. Claro que sí. As da banda gustaballe moito beber. Quen quere un chupetiño de fume? Por suposto. Veña, colle. Fume pa dentro, vamos! Seguro que queredes todas fume, verdade? Veña aí, abride a boca. Veña! A quen lle gustaba moitísimo as romarías era Hortensia. Hortensia, cuidado ca cuneta, muller! E claro que sí. Non podía ser menos. A Benito sempre lle dábamos un suculento manxar. Unha mazá ben fresquiña para que pasase o día. Pilla, Benito! Benito! Ai, Benitiño, partiches un dente. Vai, un dente de ouro, Benito, cara. É de ouro verdadeiro. E despois xa viña o outono. E co outono San Martiño. Hortensia, onde vai tan rápido? Como? Que hoxe que é San Martiño? Claro, e a todo porquiño chega yo. Benito. Aquel día houbo lombo de Benito. E que a todo porquiño chega yo seu. San Martiño. Vaya, e así foi como comecei a coleccionar chafalladas que dicía a miña avoa, pero para min son algo máis que iso, obxetos que teñen o seu valor. Seguro que vos tamén coleccionades chafalladas, que teñen moita historia. Nos tiñamos un fallado que estaba cheo de chineiros, onde pasaba as noites remexendo. Sobre todo,
as noites de lúa chea. A lúa aparecía fermosa, fermosa, redonda, redonda. E sempre cantábamos a mesma canción. Tan, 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 tan. Era unha noite de lúa, era unha noite clara. Eu pasaba polo río, da volta da muiñada. Atopei unha lavandeira que lavaba o par da iauga. Ela lavaba no río e unha cántiga cantaba. Moza que ves do muiño, moza que vas pola estrada, axudaime a retorcere miña sábana lavada. Debaixo do lavadoiro onde María lavaba, atopei un anel de ouro nunha mazá colorada. Era unha noite de lúa, era unha noite clara. Un día escoitei uns sons moi paveros. Non o ides imaxinar. Así que puxeme a buscar por todos os lugares de onde viría aquel son. Atopeite! Desculpe, señor. Un momentiño. Que eu son Don Rato de Esparto. E mira unha cousiña, se ves aquí para botarme veneno, darme coa vasora, ou que a pedirme cartos. Ai! A ver, rapaz, ti cantos dentes tes? Todos. Pois eu teño 2, e nada máis, e non me caen. Ala, agora deixádeme en paz, que estou lendo aquí unha lenda do século... Peraí, do século... do século XVII. Rato, por que non nos contas un pouquiño desa lenda? Que a conte, que a conte... Bueno, ai, vale, se insistides tanto, pois veña. A ver, técnico de son, busca aí en Google 5 horas de música india, porque a lenda baila lá de Oriente. Entón, veña, a ver que me podes atopar aí. A ver. Encántame. Esto sí que está guai. E agora un poquinho de luces. Algo de ambiente, a ver. A ver, Rato, a ver que che parece isto. Esto por aquí, esto por alá. Moi ben, e prender alas ou que? Si, xa vou, Rato. Así. Espera un momento. Isto non arderá, non, porque eu son de corda e ardo que nin Dios. Que va, home, Rato, son de mentir. Vale, menos mal. Pois alá vai. Contareivos esta incrible lenda. Érase unha vez, no século XVII, unha muller chamada Ainur que levaba á cabeza un pano de cor violeta. Ela ia polas feiras da Galiza, Melide, Arzúa, a Bandeira, vendendo especias. Canela, cilantro... A ver, que máis especias sabedes? Como pimenta, moi ben. Pois todo iso ia vendendo ela por aí. Un día, camiño da feira de Rianxo, chovía moitísimo e o seu carro emborcou, pumba, as especias todas polo chan. Ai, aquelo foi increíble. Ela pediu axuda nunha casiña que tiña 3 chemineas. 1, 2, 3, como esta. Pero non lle abriu ninguén, así que decidiu quedar ali para sempre. E lavou, barreu toda a casa e ali ficou ano tras ano. Un día saliu ao xardín e viu que as especias convertéronse en fermosísimas flores, como a miña camisa. E aí quedou para sempre. Pois esta era a lenda de Ainur e o pano violeta. Eu vou seguindo roendo máis historias que atopei ali nun caixón. Ata a próxima!
Ai, menuda lenda nos acaba de contar o rato, verdade? De que cor era o pano? Lembrades? Violeta! Estivestedes moi atentas e atentos, Esperade, esperade, que creo que vin algún... Non oídes crer, non oídes crer. Que se hai por aquí? O pano de Ainur, de cor violeta. Non o podo crer. Imaginades que Ainur fose parente miña? Uau! Que alguén da miña familia lle pedise matrimonio. Imaginades? Señorita Ainur, quere vostede casarse conmigo? Epa! Eu son mosquito trompeteiro. Persoal, estade atento, que mirade que se son importante, que o propio Quevedo escribeu uns versos. Pero Quevedo guai, non o chungo de quédate, non. Quevedo de era su nombre a una nariz pegado. Sabedes? Sabedes, sí ou non? Non? Pois eu son o Culens Pipens, o mosquito chuchador. Ai! Pic! O que che leva o sangue, o que che chucha a vida, o mosquito da mira. Pic! Picoulle vostede. Veña, veña, veña. Un aplauso. Un aplauso para estas dúas voluntarias do Culens Pipens. Veña, veña, veña. Claro que sí. Como se chama vostede? Mari, e vostede? Ai, mira, Mari Mariña, que bonito. Que bonito. Un aplauso para Mari Mariña. Mari Mariña, faredes algo increíble nas vosas vidas. Unha auténtica performance. Este poema que imos recitar agora é un poema de Quevedo do século XVII. Collédeme, so de las miñas vasallas a todo isto. Escravas, collédeme o... Eso. Eso. Que maravilla. Mari Mariña, isto é increíble. Agora, cara de aflixidas, porque estades na corte, entón non estades pasando guai. Ponos aí unha música que vai a acorde. Agora camiñade como na corte real. Ministril das ronchas e picadas, mosquito postillón, mosca barbeira, apurade, que se non me dá. A testa metés como unha peneira e desfeita a cara a lavazadas. Agora facede así. Que maravilla, que ben fan. Moi ben. Agora tedes que arrodillarvos. Bueno, o que poidades. E agora, nada por de pé, pero o que tedes que facer é chorar. Me encanta, Mari. Veña, Mariña, chora aí. Por qué? Por que me avisas? Chorade, chorade. Por que me avisas se picarme queres? Por que das horas que cantas? Ti voas, ti picas, ti espantas. Agora pa o medio, vide pa o medio. Aí, agora vamos a acabar. E polas noites, entre as mantas, as agochadas, enfronta lo sono coas mantas. Moitísimas grazas, Mari Mariña. Ai, que maravilla. Grazas, grazas. É que levo practicando moitísimo esta performance. Fixen o casting para o teatro clásico. Hai un ano, aínda non me chamaron, pero seguro que me chaman. Pois así nos gañamos a vida. Vou vendendo fume. Teño este gabinete de curiosidades cheos de merdas. Aquí Maricondo estaría contenta, Pois sí, vou coleccionando todo o que pillo por aí. Como, por exemplo, tecidos. Tecidos nunca vistos. Tecidos de pana viscosa.
tecidos de cores, que son os que máis me gustan. Ui, e sobre todo, o cierto pelo, que é un tecido moi bo. Tamén houve unha época que coleccionei maridos, pero como iso non me saía rentable, deixei de facelo. Pero un día, houve 2 obxetos que realmente captaron a miña atención e me encandilaron nun anticuario. Eran tan cookies que non me puiden resistir. Oh, vaya. Taran, taran. Taran, taran. Para de facer o parvo! Veña, sácanos de aquí! Sí, veña, sácanos de aquí. Vamos, vamos, que senón... Ai, ai! Sí, veña, vamos. Ai, de verdade. Vale, vale. Queredes que saque o que hai aquí? Claro, como non sodes vos os que estades aquí, é lambóns, claro. Pois aí vai. Ai, estades. Vai. Veña, sácame a cabeza. Agora o cu, vamos. Veña, un poquinho máis. Vaya. Eu son Peris, o periscopio de Isabel Barreto, a primeira muller que chegou ás Filipinas nunha expedición marítima, pero vaya rapaza, rapaz, esa merda que tes aí nesa uña non é de 2 días, Ai, de verdad, perdoa, é que a veces isto... Vaya, nesa jorra tes unha mancha aí de lixivia que cuidado, Perdoade, para, que aínda teño que dicir máis miserias das xentes. Desculpade, é que non sei que pasa hoxe, que están un pouco, non sei, rebeldes, digamos. Sácame de aquí. A ver. Veña, por favor. Que a saque, que a saque. Vale, que sona fatal iso, veña, va. Vouna sacar. Estades? Unha... Ides flipar. Vaya, sí que cambiou o ceo desde que non estou aquí. Sabedes quen son? Son a cámara que retratou por vez primeira Rosalía de Castro. Sabedes quen era Rosalía? Claro, unha poeta fermosísima. Logo, que pasa que pasei a historia, sabedes por qué? Porque veu a Kodak con flash. E tamén a fotografía digital, os móviles. Vos facedes fotos cos móviles, verdade? Claro. E quen ia querer unha Alpha Syncrobox? Eu. Quen máis querería ter unha Alpha? Quen máis? Esa é unha competencia férrea, Quen máis? Teño unha idea. Teño unha super idea. Que vos parece se sacamos unha foto todas xuntas antes de devolvela para dentro, para o seu estuche? Sí, veña, xuntadevos aí, que sacamos unha foto. Ai, que ilusión. Estades preparadas? Vale. A de 3, dicimos altri non, ou pataca. Bueno, dicide o que queirades. Ou altri non ou pataca. Va. 1, 2, 3. Altri non. Agora sí que cumplimos o seu soño. Eu tamén tive moitos soños. Moito tempo tiven soños. Soñei que sería unha grande actriz que triunfaría nos teatros de Hollywood, en Nova York. Xa, que cantaría jazz nos clubes de Nova Orleans.
ou que faría teatro radiofónico. Pero agora teño este gabinete de curiosidades. As xentes xa me conocen, din, aí ven a moza que conta os contos. A verdade é que a min xa me fai ilusión, que queredes que vos diga? Todo o mundo me coñece por iso. Eu son feliz. Unha cousa, lembrades o colar que me dera aquel home? É que eu creo que aínda tedes moitas historias que contar. Plantareino aquí, para que podades vir todos os días a botarlle un conto. Seguro que medra unha árbore fermosa. E lembrades soñar alto, que fume somos, en fume nos converteremos. A vendedora de fume xa pasou, xa marchou.